Aquí estou con Rosalía. Pero é máis alegre do que contan os poemas e as cancións, É sobre moito Rosalía. máis alegre, é unha muller moi forte. Bueno, o que pasa é que de min quedou unha idea de muller totalmente errática. Eu tiña moito máis forza e máis poder persoal do que pensábamos. Pero bueno, que lean con profundidade as miñas cousas. O que me encanta é que ti a musicaches e ti a cantaches con esa fermosura de voz de regueiro. Que che parece, Antonio? Facémolo con cariño, mereces ser recordada. 189 aniños, que non son tantos, pero é maravilloso poder contalos. Eu estou moi contenta de que haxa xente como a ti que valorades tanto ese patrimonio inmaterial e invisible que eu vos deixei, meus queridos galeguiños. Pero un patrimonio moi importante, un patrimonio que sigue e ademais trascende xeración tras xeración, que é o máis interesante. Ademais, grazas tamén por vir acompañar a nós, a xente do redor aquí en Ourense. Son aquí, son estupendos, entón non vamos a estar. E moitísimas gracias a Alma, que xa anda por aí recollendo as cousas, porque estamos rematando, amigos. Así que moitísimas gracias, Antonio, por toda esa sensibilidade que desplomades. Dame un bico. Que guai. Gracias, corazón. Querido don Ramón Otero Pedraio, mira quen temos aquí. O Antonio Barros, pero sabes unha cousa que non me gustou moito porque cantou moitos temas dos teus versos, pero de min nada, nin se acordou. Mira, el di que ten predilección. Que lle vai facer o rapaciño? Pasalle como a min, mire o que teño. Claro, estades todos namorados de Rosalía, non solamente cando está de cumpleanos, que a nosa poeta, xa sabedes que eu estou sempre nos vosos corazóns. Oye, como quedou isto, Marina? Ahora sí, bueno, Marina Rosalía, como quedou isto de maravilla, querido Abelino. Dínolo tú, Antonio Barros, como quedou o acto? Os que non viñestes xa choraredes nunca. Tranquilos, non pasa nada. Oi, o número 21. Que non se preocupen tampouco tanto, porque poden ver en Marina Sánchez, Canal Cultura, alguna cousiña caerá. E aí sí que van a chorar. Moitísimas gracias, Antonio Barros. Felicidades a Otero Pedraio, meu querido Abelino. Moitos bicos para allá. Parabéns. Diches que compuxen un poema hai tempo. El dicho yo, que bonito detalle. Solo dúas estrofas, pero onde me había lido cando estudaron en Castrelo. Sí, acórdome perfectamente cando naceu ese poema. Por certo, antes de que me esqueza, o alcalde, que non pode estar, Abelino Pazos, mandoume moitos saúdos para Ialma e para ti. Merecédelo todo, merecédelo todo. Unha aperta para ele. Moitas grazas por acompañarnos un día máis, querido amigo. Ricos. Grazas. Na frente unha estrela, no pico cantar. E vina tan soña na noite sen fin, que linda receta pronta toda. Eu que non tenho que rece por mí, que linda dos homens que vin pasarei, como están os lobos, como están se ven. Os osos son terra que va descargar. Hai dos que levan na frente unha estrela, hai dos que levan no bico cantar. Hai dos que levan na frente
Aplausos. Bravo.